Entre dúas terras. Ola, que tal, xente? Benvidos outro día máis ao podcast de referencia en Galicia Entre dúas terras. Eu son Marcos Rodríguez, alias Mackenzie, chamademe Macken se queredes. E teño comigo a... non vou presentar como presentei, senón sería copiar. O gran compositor galego, músico excepcional, foi triunfar a Inglaterra e gravar os discos con Sons of Exodus, que, por certo, van sacar un audiolibro que xa o deixamos no anterior podcast. Tedes que todos que darlle aí a seguir para non perdervos cando sala. Bueno, sin máis dilación, o meu compañeiro hoxe vai ser Carlos Cernadas. Boas, Carlos, que tal, hombre? ¡Ey! ¿Qué pasa, chaval? Que pasa? Bueno, Carlos é que sí que hoxe está un pouquiño enfermo, si o notades así que o pobre tose como a Kenzie é normal, vale? Bueno, como a Kenzie exactamente, probablemente non sone, No, pero... non sona tan cultural. Non é tan... Kenzie estaría un pouco Cannibal Corpse, eu estaría en plan... Avengers Sevenfold un mal día. Bueno, está ben tamén, non pasa nada. Bueno, pois dímelo, cal é o tema hoxe? Bueno, hoxe Carlos non sabe de que imos a falar. Ni puta idea. Vou volver a intentar facer un concurso. Como a primeira vez saleu mal, ou medio mal, tiña críticas dos ointes de nós tamén queremos participar. Pois estuveme comendo hoy esta semana aí, dixen vou facer outro concurso, facéndolle caso a un comentario que tuvemos nos últimos vídeos cando fixamos sobre todo música de cine, que Sonia Martínez nos dixo, entre outras ideas, tedes que facer un sobre música de series. Entón, neste caso, este podcast vai ser sobre música de series, pero non de todas as series. Quixen irme atrás cando era eu pequeno, así nos 80, 90, series míticas, cunha banda sonora peculiar. Curreime un pouco a elaboración, tamén para que poidades xogar desde a casa ou desde onde esteades, incluso os que nos estedes vendo en YouTube, non se vai a ver o que vou emitir. Buah, é que son un informático de puta madre. Entonces, eres un genius. Descubrín unha maneira de poñer as cancións sin que sala. Entón vou denas deixar un pouco para que vos participedes mentalmente. E despois poñerei de que é. Pero Carlos antes ten que dicir. Voulle pedir a Carlos que se a sabe, se espera un pouco para que poidades xogar vos un pouco, poñemos un ratiño. A ver, son openings, entonces duran un minuto, tampouco pasa nada. Sí, es que duran máis, cortámolas. Pero eso, poñemos así o que eu vexa conveniente, entón que Carlos, aínda que sepa no segundo que espera un pouco para que vos teñades tempo tamén de pensar. Xa non lle vou dar máis voltas para que non se faga un pesado podcast. Vou empezar xa, vale. Me mola. Vamos a ir que me está molando, me estou excitando. Primeiro tema. Estou me vindo arriba. Mira, vale, arriba. A ver, eu supoño que algunha non saberás, pero eu creo que moitas sí. Tampouco sei se ti na túa época de adolescente ou de neno vías series, porque non son de animación, vou poñer series así de... Eu nunca fui un adolescente. Eu saltei, vale. Eu pasei de ser un neno ao que son agora, que non sei o que. Pois mira, eres un señor. Un nazi. Non dejamos eso. Cancel. Vale. Bueno, Mackenzie está cliqueando aí, piqui, Sí, picai. No, é só o primeiro, despois xa vai ir todo moito máis fluido. Bueno. E por certo, isto é verdade, cando nos decimos me engano, neste caso, eu non tiña ni puñetera idea que isto que íbamos facer hoxe. Surprise. Vale. Pois entón vamos a poñer xa a primeiro tema. A ver, Carlos, xa che dixo, esperas un pouquiño, xa sabes. Listo. Non hai pistas ni nada. No. Todo así a palo seco. Unha pista, é unha serie. Entón aí, os que nos esteas vendo en YouTube, vedes que non sale absolutamente nada, só sale unha liña de tempo que é o que dura a canción, xa lle vou poñer a Carlos. Va a empezar, veña, silencio.
Bueno, xa puxamos bastante. Ti me dirás, Carlos, que A miña tes algunha cara idea? non che di todo. É que o rollo é, a mí me resulta moi familiar, pero non callo. Home, polo sonido e tal. Podesme... Pero... Pode dar unha pista, mira, vai sobre un extraterrestre. Alf. Sí, Alf. Alf, Alf, vale. espero que o Pero, adivinades tamén desde a casa. pero empezaba Queridos así, lo. ointes. Hostia, é que... Sabes o que pasa? É que eu... Claro, é que eu esa serie, por H ou por B, non me cadraba nunca de vela ou algo así. E claro, na miña cabeza eu tiña Alf, que, vouche dicir, de pequeno... a mí, vale, Mackenzie está compartindo A imagen de Alf. a imagen de Alf. Eu sinto dicilo, de pequeno me daba medo este muñeco. O sea, Bueno, teño que dicir que non vi a serie tampouco. O sea, sí que vi en capítulos soltos, pero Pero todo che o mundo parece- sabe quen é Alf. pero non che parece que ten, a ver, que seguro que é encantador, pero o personaje, pero non che parece, a ver, esa cara Bueno, a do min infierno, resultame cómica e non me dá medo. Home, a min agora non me dá moito medo. Unha patada na cara e xa está, pero de pequeno sí que me daba. Pero eso non Parece que ten un relacionado corazón, en vez dunha nariz ten un corazón. totalmente, es cara croissant. Vale, guai. Bueno, teño que dicir... Ah, no, di, perdón. No. No, teño que dicir que teño datos sobre as bandas sonoras que ixen currarme así un pouquiño. Datos breves, para non liar moita cousa. Como anécdota, esta canción compuxo Alf Clausen, Venga ya. que é, para que non sepa, é o creador da banda sonora dos Simpson. Ni ¿Quién? máis ni menos. Sí. Hostia. Non só da banda sonora, sino de todas as cancións creadas nos Simpson. Hostia, pois ese dato fora coña Xa. non, No, flipei, por eso me mola tamén organizar un pouco os programas, porque descubrín cousas que vamos, que non me imaginaba. Bueno, Por este é un dos exemplo, datos máis organizar- fuertes. Que organizar un programa queda mellor que non organizar. Sí, pero bueno, de vez en cando tamén facemos así e sale ben. Bueno, pois xa está, vamos pasar á seguinte, lo. Vamos ir con esta. Que é a número 2, porque numerei nas así non se ven os títulos. Vale. Bueno, pois eso, eu acabo de ter o meu primeiro fail. Non sabes por... Iba a decir que non era, sabía que non era, pero por decir algo iba a decir la nani. No, bueno, teño que dicir que la nani non está aquí. Vale. Vale. É que como sonaba así toda happy, como ochentera e así como, non sei. Vale. Toda happy sí que vai sonar esta. A Vamos ver, creo que está algo alta, va. When I wake up in the morning and the alarm gives out a warning, I don't think I'll ever make it on time. By the time I grab my books and I give myself a look, I'm at the corner just in time to see the bus fly by. It's alright, cause I'm saved by the bell. If the teacher pops a test, I know I'm in a mess, and my dog ate all my homework last night. Riding low in my chair, she won't know that I'm there. If I can hand it in tomorrow, it'll be alright. It's alright, cause I'm saved by the bell. Bueno, supoño que con isto se chegaría. Xa me chegaría, pero es que non sei cal é. Pero sei que creo que isto me vai pasar moito hoxe o sea, a serie está no meu cerebro, pero non vou de... Joder, que tamén me sona ochentera. Pero... Bueno, a de antes era ochentera, esta é máis noventera. A ver, É pode unha ser... serie adolescente, Claro. digamos. Xa iba a decir, bueno, me sona a serie de instituto adolescente noventera, americana, obviamente. Sí. Dijo cho? Ti que sabes vai dar. inglés, di o título na letra da canción. En serio?
Pois igual non coñezo esta serie, cal é? Deste Salvados por la Campana. Joder! Saved by the Bell. No, tío. Poñovos aí a imaxe da serie. Esta serie sí que eu achapei moitísimo, encantame esta serie. Tiffany Amber Thiessen. Bueno, vemos aí a Screech, que era moi conocido o personaje. Por que parece Despois... que na foto dous deles están como photoshopeados en un corpo distinto? Non sei. O sea, sei que no, pero é increíble. Parece que hai un Photoshop cando non hai. O sea... Esta chica é a protagonista de Showgirls, por exemplo. Fixaron ainda unha reunión aí atrás no programa de Jimmy Fallon, que fai moitas cousas desas. Bueno, pois eso, Salvados pola Campana. A típica serie que botaban en Antena 3 a mediodía, no verán ou así. Eso, vamos pasar á seguinte, lo. Esta tamén vai ser máis tirando, xa che vou dar unha pista, máis tirando á primeira, vale? Extraterrestres. ET. Bueno, no. ET 2. Vale. Bueno, esta é larga, pero vouche poñer... What would you Espera, vou try not to sing out of key? Está Mackenzie con cara de circunstancias. Vale, xa está, perdón. Vale, vamos a poñer desde o principio esta canción a Carlos. Bueno, segundo fail meu, bueno, yo que na casa na xente esta canción ten unha anécdota posterior. Por certo, de Salvados pola Campana é da única que non teño datos sobre a banda sonora. O sea, non se sabe que na fixo, non sei, non hai nada. Vamos sin máis directo. Bueno, eu sí que che podo decir unha cousa musical. A xente que se acorda que veu o podcast sobre o blues e esas cousas, pois ese era un 12 bar blues. Bueno, aí había algunha modificación tal, pero sí. Eso é un blues de 12 compás. Xente, xa vedes que aprendedes aquí neste podcast, Boala de días. Veña, esta idela conocer casi todos. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Oh baby, how you like? All I need is my buddy. I say I'm gonna get high. Joder, é que me está pasando con todas o mismo. Claro, e agora chego... Ao principio non me sonaba de nada. Joder, cale, tío. Rugrats. No, casi. A ver, o cantante desta non vou dicir aínda a serie. Flipei moito porque, bueno, eu sabía que o cantante era Joe Cocker. A canción chamase With a Little Help from My Friends. E canta Joe Cocker, que é conocido, un cantante moi conocido, que ten un Oscar, un Globo de Ouro, varios Grammys. Bueno, pois, sí. Pero esta canción, entereime, preparando o podcast, por eso digo que é maravilloso, que, sabes quen compuxo esta canción? Compuxo un tal John Lennon con un tal Paul McCartney. Teño un documento que o certifica. E sabes quen a canta? Ringo Starr. E vou vos poñer esa versión porque hai que poñer esta versión para que non superades que isto era unha versión dos Beatles. Pois esta canción compuxo John Lennon a Paul McCartney e canta a Ringo Starr. E vou poñerla porque atopei, costou moito atopala, pero atopeina. Así que vamos. Hostia, estás sacando a verga neste podcast. Sí. Bueno, é que xa estou gastando as anécdotas ao principio. Bueno, pois aquí tedes a versión dos Beatles. Pero... What would you think if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. Oh, I get by with a little help from my friends.
Pois é, Hostia. máis o mismo, estará fatal. Sí, señor. Sí, señor. Hostia. Sí, tío. Flipante, sí, verdad? Sí, sí. Eu non a conocía, pero bueno. Eu sí que o coñecía, sí, e de feito, hasta non sei por que me sona de haberla escoitado fai uns poucos meses, e alguén tamén dicía, sí, este é Ringo cantando, non sei que. Joder, vale, dame unha pista de... Bueno, me estou humillado Vale, aquí. a ver, é unha serie de fai moitos anos, seguramente unha das máis antigos que hai aquí. Eu, de feito, cando a vin era moi pequeno, eu son máis vello que ti, igual a ti che pillou tarde, pero seguro que xente como a Sonia xa sabe de que canción xa fai media hora que o sabe. Bueno, Sonia debe estar acertando No, Sonia todas. sabe todas. O sea, Sonia joder. acerta todas, eso non teño duda. Vouche poñer a foto antes de dicirche a serie e antes de dicirvos a serie para que si che sona, polo menos, do que é. Vamos allá. Beverly Hills. The Wonder... Aquellos maravillosos años. Sí. Yeah. Claro. Tedes aí a imagen de aqueles maravillosos años. Claro, que... Joder, que vestimentas. Bueno, vamos a ir con outra canción instrumental. A ver, vou pegar un salto aquí na miña lista. E vamos a ir a unha Bueno, canción instrumental. os que estedes escoitando, Mackenzie compartiu unha imagen de aqueles maravillosos años que se pode describir como colorida. Sí, a ver, estou poñendo imágenes de todo o que poñemos, de todas as cancións que estou poñendo. Unha vez que resolvamos o enigma, poño a imagen para refrescarvos a memoria, por si non imaxes, pois Imaxes, si non, fala galego ben, hostia. Castelanismos everywhere. Pois nada, vamos á seguinte, Sí. Bueno, Seguinte. esta máis ou menos é da mesma época ou antes, así cambiou na conos, pero bueno, como serie, como conocido o nombre é moitísimo. Esta melodía usaba José María García no Tour de Francia, por certo. Vale, desta sí que non teño ni puñetera idea do que é. Non me sona Vale. absolutamente de nada. Vale, pero o nombre fijo que che vai sonar, eso se E ahora che disme ti, Doraemon. non vou poñer ninguna de animación. Acabo de descubrir unha maneira de cortar a canción que é cerrando a ventana e ampliándonos nós. Perfecto. Vale, pois esta é a serie MacGyver. Ui, que pequena é a foto, pero bueno. Pero me cago en... MacGyver, que é conocido porque cun chicle facía unha bomba. Unha bomba, un helicóptero, facía con un chicle todo. Hostia. Vale, perdón, nada. Que dices chicle e se me veo... Bueno. No, sí, ya. No, que morra aí. Joder, pero todas as series van a ser así. A ver, vou buscar unha que sepa Carlos. Mira, vale, esta seguro que a sabes, vale. Xa vou poñer esta. Para que non quede moi mal o pobre. No, si eu estou acostumbrado a humillar. É o meu apellido. Carlos Humillarte. Vale, vamos poñerlle a Carlos a canción, va. Vale. Bueno, xa está. Bueno, por fin hai unha que sei. The A-Team.
De A-Team, moi ben, por suposto. Cal era o teu personaje favorito do equipo A? Fénix. O Fénix. Murdoch, bueno. Sí, a Fénix morame o toque ligón de Fénix. A mí molaba Sí. Murdoch. Sí, que estaba Sí, estaba con Murdoch. unha tella. Sí. Ti sabes que o... Como se chamaba o jefe? Aníbal. Ti sabes que Aníbal era un racista de mierda, ¿no? Sí, sí, O sí, act- sí, o no, sí. actor. Por eso me cae mal o personaje ahora, porque... Sí, sí, no. O sea, que por lo visto era un racista horrible y, bueno, con... Porque o MA é... Joder, como lle chaman? Mr. T. Mr. T, eso, estaba pensando. T.A. Barracos, no, eso é M.A. Barracos. Sí, claro. que sí, que bueno, que... Non sei, que, bueno, tiñan obviamente unha relación non moi estreita. Pois sí, mola moito ademais o tema este. Que, por certo, non falei antes do tema de MacGyver, é do compositor Randy Edelman, creador, entre outros, das películas de Beethoven, do Can, de La Máscara, de Jim Carrey, e de Cazafantasmas 2. Vale. E, neste caso, o do equipo A chamase a canción Somewhere in Mexico, e é de Pete Carpenter e Mike... Pornoi. Pásame como a Rajoy. Pues parécese. Non entendo a miña letra como a Rajoy. Mike Postu. No, creo que dixen mal. Póstumo, sí. Póstumo, vale. Bueno, pues eso, esa era fácil. Vai. A ver se agora vou poñer outra, que ao mellor van a adivinar. Xa das máis conocidas que vou poñer, pero bueno. Vendo o teu nivel sería... Vendo o meu nivel senil, ¿no? De merda. Senil, no. Pero eso, Sí, vale. o sea... Ahora mismo... ¿Por cuántas llevamos? Levamos... É que estou indo desordenadas, así que levamos 5 ou así. Vale, acertei unha. Pois... Vale. Estou moi suspenso ahora mismo. Bueno, non pasa nada. Que isto tamén participa a xente. Vale, vamos alá. Este sí, It's a rare condition this day and age to read any good news on the newspaper page. And love and tradition of the grand design, some people say, is even harder to find. Well, then there must be some magic clue inside these gentle walls. 'Cause all I see is a tower of dreams, real love bursting out of every scene. As days go by, we're gonna fill our house with happiness. The moon may cry, but we'll smother the blue. Bueno, xa está. Pois sí, Eh, esta é a serie que se chama Negros. Ala, outro programa censurado. Se no anterior foi nazis, este Negros. Cosas de casa, ¿no? Sí, señor. Cosas de casa. Poño aí unha Aí imagen. está. A min, Aí eu está. tuve unha época cando era moi neno que me chamaban Steve Urkel. Porque tiña unhas Claro. gafas así gordas. Pero tiñas melena, joder. Joder, digo, che, cando era pequeno, non cando tiña 18 anos. Claro. A ver, xa sei que con 18 parecía que tiña 15, pero... No, digo, che, as miñas... O sea, primeiro de primaria eu tiña unhas gafas así, como as de Steve Urkel. Que esas gafas podía... Teño levado balonazos na cara e esas gafas... O sea, a miña cara destruída, pero as gafas perfectas. Intactas. Bueno, mellor que as gafas son caras. Era, Bueno, sí, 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 serie que se lle chamaba Steve Urkel. Quero ver Steve Urkel, mamá, pomo aí. Sí, aquí chamamos ya, sí. Pero bueno, Sí, sí. mítica familia Winslow. Steve Urkel tiña unha máquina, porque era un genio, e tiña unha máquina que a usaba e transformábase en Stefan Urkel, que era o mismo actor, pero super mazao e chachondo. e Laura Winslow, que era o amor de Steve Urkel, que non correspondido para nada, pero Stefan Urkel volvía a loca. Entonces, volvía a tola, perdón, polo castellanismo outra vez. E bueno, esta canción compuxo a Jesse Frederick, que eu creo que é incluso a canta, pero compuxo todo el. E eu este podcast preparei buscando eu as series que quería, e despois busquei os compositores. Bueno, pois outra das series que busquei para poñer tamén é de Jesse Frederick, entonces vou xa poñer agora mesmo. Esta xa é máis difícil, porque
puxen series que me gustaban a min, entonces esta ao mellor non che resulta tan conocida. Ainda Sí, que é xa o conocida, dime. o que pasa que, bueno, comparado cas anteriores, eu creo que é a menos conocida de todas. Que sí, que como o nivel... Vamos a poñer agora. Co meu nivel... Co meu estado mental enfermo. Sóname. Whatever happened to predictability? The milkman, the paperboy, evening TV. Now, did I get delivered here? Somebody tell me, please. This old world's confusing me. Clouds as mean as you've ever seen. Ain't a bird who knows you're true. Then a little voice inside you whispers, kid, don't sell your dreams so soon. Everywhere you look, everywhere there's a heart, a hand to hold on to. Everywhere you look, everywhere there's a face, somebody who needs you. Everywhere you look. Bueno, xa está. Algúna idea? A ver, Mira, vou che dar unha pista. Botaban en Canal Sóname. Plus en aberto. Cando era A ver. a época de Canal Plus codificado, esta serie botaban ás mediodías en aberto. eu isto teño escoitado. Como estou dicindo prácticamente en todas. Joder. E vou dar outra pista. veña. Sí, hombre, Breaking Bad. Vou che dar unha pista. Sabes quen é Elizabeth Olsen? Sí. Vale. Para que non sepa, unha actriz moi conocida. As hermanas Olsen. As hermanas Olsen. Bueno, pois pues eso. Non quería falar de Elizabeth Olsen. Pois as súas irmáns, Mary Kate e Ashley, participan nesta serie facendo unha mesma persona, Michelle, que era a nena da familia. Representaban as dúas. Vou poñer a foto xa. A ver se che sona. Vou poñer a foto e vela, se non che sona, pois... E non será que ti vías máis tele da que debías cando eras pequeno e o me... Sí, por eso non teño ninguna carreira. Joder, que... Hostia. Que... Tampouco te fustigues así. Estamos vendo a serie... Vale, esta xente non me sona de nada. Vale. Pois mira, se antes eran negros, ahora sí que estos son arios, porque, joder, casi todos rubios, blanquitos, ojos azules, bueno, hai algún moreno por aí, pero... Bah. Moreno de Bueno, pelo, típica serie- non dixe nada racista, moreno de pelo. Típica serie de... Bueno, sitcom americana dos 90, Padres Forzosos, chámase. Que Padres tuvo un remake... Tuvo un remake fai pouco en Netflix que se chamaba Madres Forzosas, que protagoniza a chica que está máis á dereita, que fai ela ca súa familia. E de feito ten salido, os restos dos personajes teñen salido tamén. Que pasa? Que o pai da familia, que é o señor ca camisa de... O sea, o terceiro, empezando pola esquerda, morreu este ano, se non me equivoco, este ano, ou a finales do pasado, morreu. Entón, eso dificultou a súa aparición. No, o sea, non... apareceu en Madres Forzosas, pero creo que non foi renovada porque non tuvo moito éxito. Pero como apareceu? Moi bien. O cadáver ou como apareceu? Non, pero a serie o sea, fixeron o spin-off, ou bueno, spin-off non, bueno. Fixeron outra serie, pois no 2019, imagínate, pois no 2019 estaba vivo e participou na serie. Da igual. Eso. Vouche poñer unha que sí que conoces fijo, veña, va. Hasta conoces o cantante todo, o sea, conoces todo. Si non Non sei o sei dicir, a humillación ainda peor. A ver, que esta, eu creo que está moi conocida, pero bueno, vamos a ver que tal. Bueno, é unha serie dos 90 ou 80. Como todas as que estás poñendo, polo visto. Sí, pero a canción é máis antigua. Pero bueno, vamos a poñer igual. A canción ainda máis antigua. Sí, pero eso esa xoga xa a favor. Veña, va.
Love and marriage, love and marriage, they go together like a horse and carriage. This I'll tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, it's an institute you can't disparage. Ask the local gentry, and they will say it's elementary. Try. Bueno, último concurso que lle fago a Carlos. Pero bueno, polo menos sei que vos o saberedes. Pero estás castigando a idiotez. Eu non teño culpa de ser idiota. Tamén merezco ir a concursos. Ou que pasa? A ver, polo menos adivíneme que na canta. Adivíneme que na canta. Porque a serie non a sabes, verdad? Sinatra. Vale, Sinatra. Frank Sinatra é o cantante Vale. desta canción. E a serie é Love and Marriage. Ao mellor chamamos así... Pero creo que no. O sea, ao mellor chamamos así no título original, pero creo que no, a serie en España chamase Matrimonio con hijos. Pero creo que é Married with Children o título original, así que... Bueno, pero o equipo A é moito máis fácil que esta. Tes a Cristina Applegate aí na foto, que é máis a... Joder, é que o pai de familia é de Mother Family. Sí, de Modern Family, sí. Ese, sí. Pois eso, era unha serie que botaban na segunda cadena aí a noitiña, cando botaban Vivir con Mr. Cooper e cousas así. E Infelices para sempre, con Mr. Floppy. Fricada que estou soltando, pero bueno, eso, alguén que me escoite, se verá. Eu estou escoitando. Pero ti non me entendes. Como que non? Eu o que non sei, o que está claro que non Bueno, sei. vale, esta Non sei de series. apóstome todos os meus cartos a que sí que sabes. Apostas así de que sí, todo, a que sí que sabes. Todo ouro do banco de bravos. Esta é a canción máis conocida que vou poñer aquí. Vamos, esta conoce hasta alguén que nasceu, alguén millennial conoce a serie desta canción. Pois agora hai moita máis presión para min. E eu non Sí, funciona pero ben. bueno, podes estar tranquilo que a vas conocer fijo. Eu non funciona ben con presión. A ver se non nos salta o copyright, porque esta canción hasta poñen por aí nas discotecas, así que... Voume bloquear. Va. Voume bloquear e... No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work. Los Soprano, claramente. Claramente, é verdad. No, esto es colegas. Colegas. Pero ti acordaste que eso decía una... ¿Sabes? A voz en off. Que a veces que salía... Eu eso escoiteino, non sei se salen todas as temporadas ou tal, pero en algunha salía Friends. E oías unha voz de un señor. Colegas. Sí. Que eu non me estou inventando. Se hai alguén que o poña nos comentarios ou estou loco ou que hostia pasa, pero no, eu que sí, que sí, coño. Que ou será porque vi un capítulo en latino. En latino. O sea, que No, pero mira que vi Friends 1000 veces, pero... No, pero sóname de verlo en Canal Plus. Sí, claro. A ver, En aberto, serie na que digamos que foi a primeira serie aí que se convirteu nun fenómeno de masas e que de feito os protagonistas chegaron, que son 6, chegaron a cobrar $1 millón de dólares por episodio, todos. Que recordemos que morreu Matthew Perry, morreu fai, bueno, o ano pasado.
pouco antes fixeron unha reunión de Friends que eu non vin, por certo. Polo visto non me perdín nada porque non ten moi boas críticas. Eu vina. Así, pero boa, serie que No. se vos queredes para que se hai alguén que extrañamente non a vira, é unha serie que envelleceu moi ben, o sea, podedela ver para desconectar e tal, botarvos unhas risas e ao final colledes cariño a todos os personajes e aparte que é unha serie con moitas aparicións estelares de xente random, espectacular. Bueno, eu de que eso de que envelleceu ben, igual habría que debatilo. Sí. Eu creo que hai temporadas e que aínda están ben. E hai outros que os chistes xa non... non sei, non teño tan claro que envellecera tan ben. Xa, bueno, claro. Sí, é que tería que rever outra vez a serie xa fai que na vexo. Pero, falando de cousas desos de pasta que dixeches, unha serie anterior a esta que tamén fora un bombazo, ainda que, claro, moita xente ahora pues, non a ve porque tamén, a ver, tamén hai cousas que son graciosas e outras que, non sei, claro, igual non envelleceu tamén, pero Seinfeld, Jerry Seinfeld ten o récord Guinness de rechazar máis diñeiro que non sei que. Non mo estou inventando, Xa. Non sei se o que pero, o sea, ofreceranlle unha barbaridade de pasta para non... Pero creo que Para agora facer- volveu a salir unha temporada. Que dices? Deixa-me mirar, pero creo que sí. Non sabía, pero, bueno, da igual. O rollo é que daquela ofreceranlle moitísimo No. diñeiro. Eso non sei. Ofreceranlle moitísimo diñeiro e el rechazaron. E tuvera, non sei se ten outro, pero era o récord Guinness de diñeiro máis rechazado por un, non sei, algo así. E bueno, hostia, 1 millón por episodio, vaya animalada. Eso non era tamén o que cobraban os de Big Bang Theory ao final? Sí, pode ser, porque despois eso xa foi posterior, despois sí que eso incluso en Juego de Tronos seguramente alguén cobrara bastante, tal, pero bueno. Bueno, vou cher casi gente xa. Bueno, esta era de Rembrandts, I'll Be There For You, era a canción de que é moi conocida, tal, vale. Gravamos 37 minutos, quedanme poucas, así que vamos ir rapidillo aí para non facer o podcast moi largo, aínda que sei que isto vos divirte porque é un concurso para todos vos. Vale, vou che ir á seguinte xa. Esta, vendo o nivel, xa non vas a adivinar. Joder. Thank you for being a friend. Travel down the road and back again. Your heart is true. You're a pal and a confidant. And if you threw a party, invited everyone you knew, you would see the biggest gift would be from me, and the card attached would say thank you for being a friend. Bueno, quedabanlle 3 segundos para acabar, pero da igual. Vale. Tens alguna idea? Sí, que me sona. Vale. Vale. Vou sin máis dirección, xa che vou dicir, porque non a sabes, non? É de De primeiro, 4 señoras maiores. así é como se chama. 4 señoras maiores. No, é por darche unha pista. Ah, vale. Hostia, porque decía, joder, vaya puta mierda de título para unha serie. Chámase Las chicas de oro. The Golden Girls. The Golden Girls. Sí, está claro que eu non vía moito tele. Xa, bueno, este é da mesma época que Alf e esas, claro. Sí, no, a ver si... Ahora está compartindo Mackenzie na pantalla unhas señoras, pois, Que moi podían ser felices. perfectamente a foto dun asilo. Un asilo, pero donde se lo pasan de putísima madre, porque, o sea, teñen pinta de estar súper felices. O sea, Si tal. Mira, esta que che vou poñer tamén a vas a adivinar, veña, va. Ánimo, va. Carlos, ánimo. Esta van a estou adivinar, porque é unha serie xa dos 90, moi conocida na súa época tamén, causou un boom. Entonces eu creo que esta Carlos non pode fallarla. Pero mira unha cousa, isto xa me está recordando a pasapalabra, esa proba que hai de darlle así os... Sabes, Si, eso pasapalabra? xogaremos tamén. Xogaremos no capítulo número 27. Recordando, o capítulo número 27 será ese concurso. Sí, sí.
Hola. Sí, estou para decir... Porque Michael Phelps non tiña ninguna serie, verdad? No. Ah, vale. Si vas a decir un nombre en inglés, sí. Baywatch? Baywatch. Sí, bien, Carlos. Era obvio que ibas a ver. Unha pregunta, Carlos. Sí. Sonache de algo a voz do cantante? John Bon Jovi. No, joder. No, Bryan Adams. No, non é Bryan Adams. Sóname, pero non me está fijando moito. Sóname un pouco o estándar dos 80 de cantante así tenor de tal, Mira, pero... que deportistas usan a capucha a menudo, como estás ti ahora mismo? Hip hoppers. No, que deportistas? Boxeadores. Vale, cal é o boxeador máis famoso do cine? Rocky. E cal é a banda sonora de Rocky? Eye of the Tiger. De Survivors. De Survivors. Bueno, pois esta canción é de Jimmy Jamison, que é o cantante de Survivor. Esta canción non é de Survivor, pero canta a Jimmy Jamison. A verdade é que eu non sabía, pero é obvio que ao escoitala dis, vale, pois sí que sí que por certo morreu no 2014 Jimmy Jamison. Aí sí. Vale, pois aí temos os Baywatch con David Hasselhoff, conocido tamén por El Coche Fantástico E por beber. e por ver, e a Pamela Anderson, que tamén a temos aí. Conocida Sí. por El Coche Fantástico e por beber. Vamos a ir, quédanme 1, 2, 3, 4 cancións, quédanme. E vou poñer a única representante española, xa pista xa, neste podcast. Vamos allá. Eu non sei se na casa está sufrindo tanto como a min. No, Pero- na casa son moito máis conocedores das series. Eu entendo que ti nas conosas porque ti estabas practicando a guitarra as 24 horas do día, entón non podías No, eu que facía era algo que ahora a xente fai menos. estudiar. Leer putos libros. E mira, me valeu pa nada. Pa nada. Bueno, para nada non. Estás carreira e media, mira, acabas de sacar un audiolibro por ler libros. Tes un audiolibro, acabas de sacar? No, valo sacar. Bueno, eso. Ou acabas de sacalo, dependendo cando sales. Bueno, No, pero non eu, Sons of Exodus. Sons of Exodus. Ese grupo que está no top dos grupos de rock peninsulares. É que a min olvidouseme no top 5 no primeiro programa, pero sin duda poñería por riba de Bon Jovi. Bueno, pero eso é porque se dá, se dá por entendido. Claro. Bueno, vamos ca canción en español esa que che dixen. Bueno, en español non, que é un instrumental. España! Pero é composta por Carmelo Bernaola, que compuxo tamén o himno do Athletic de Bilbao. Dixo porque como sei que isto non vai servir de pista, pois eso, da igual. Vai alá. Sí, pero está ben soltar eso así. Factos, soltar factos. Exacto, factos. Vale. La C. Blue Bien. Summer. Blue Correcto. Summer. Correcto, Blue Summer. Verano Azul. Que eu teño que dicir que non a vin. Porque é máis antigua que cando eu era pequeno. Sei que a repoñían todos os veráns e todo eso, pero nunca me chamou a atención. Eu vin cacho. Vamos, sei que o señor ese de barbas que estou poñendo ahora mismo para que non nos este vendo a foto cos componentes de Verano Azul. Sei que hai la Chanquete, está aí Piraña, que é o que ten o gorro blanco, María Garralón, a actriz que representa non sei de que, pero bueno, eso. Sí, eu vira capítulos soltos. Pero sí, non sei a trama. Non sei se hai traición, muerte, sexo e drogas. Non
Muerte eu sei que hai, pero... Si, chanquete, non? Vale, spoiler pa xente que quería ver Verano Azul xusto este verán, joder, que estamos empezando. Ala, Carlos, bueno. Pero a serie de cando é? Porque os spoilers, eso... A ver, se é unha prescriben. serie... Claro, se é unha serie de fai 50 anos, eu creo que ahora te podes dar por spoileado. Xa. Ou non? Bueno, vouche poñer a antes penúltima, lo. De feito, vouche poñer en pesada, porque é larga, e xa che vou poñer así como estea. Vamos allá. Exciting and new. Sexy. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Bueno, xa está. É así. Conócela. Love is a reward. No, pero Love ten no título, aínda que traducido aquí a... Love at first sting. No, casi. Do podcast anterior, recórdanos. Del- Chámase The Love Boat a serie, como estamos vendo ahora nas imágenes, pero aquí en España chamase Vacaciones en el Mar. ¿Te suena de algo? Amigo, vacaciones en el mar. Está a ver dun crucero. Joder, que series máis raras, Xa, había. perdón. Non digo pola túa elección, digo que series máis raras se facían. O sea, Vale, vamos a ir ca penúltima. Esta, non sei por que metín a verdad Vacaciones en el Mar, pero creo que era mítica. Vamos con esta. Esta é, tirando a clásica tamén, ten varias anécdotas. Bueno, de Vacaciones en el Mar, o compositor era Jack Jones, pero nin idea, non teño máis data. Jack Jones. Show me that smile again. Don't waste another minute on your crying. We're nowhere near the end. The best is ready to begin. Era un cacho por aquí. Sharing the laughter and love. Eso, vou poñerche un cacho máis conocido, para que non sea toda a canción. We gotta be the luckiest dreamers who never quit dreaming. As long as we keep on giving, we can take anything that Vale. Os Caballeros del Zodiaco. Sí! No, non é. Bueno, nesta serie douse a conocer un dos mellores actores da historia do cine. Tom Hanks. No, máis xoven que Tom Hanks. Máis xoven que Tom Hanks. Vas ver a foto ahora mismo a ver se o identificas. Hostia, Leonardo DiCaprio. Leonardo Bueno, DiCaprio, que non era protagonista nesta serie, veu despois, non sei en que temporada, pero os protagonistas eran todos os que salen aí menos Leonardo DiCaprio e a rapaziña. Despois Leonardo DiCaprio, pois sí que pasou a ser un personaje, o sea, fijo na serie. Eu esta serie sí que vía moito e encantábame e chamábase Los problemas crecen. Ah, A canción é As Long As We Got Each Other, perdón por a miña pronunciación, de B.J. Thomas e Dusty Springfield. por que todas as series cando os vemos así como en fotos, como estás poñendo, parecen todos iguales? O sea, es una familia, siempre hay un niño o dos de distintas edades, están los padres, está el mengano, está el tal... O sea, todas, ¿eh? Xa? Pois non sei, verdad que non sei. Vale, vamos ca última serie, Carlos. Veña, deixei unha das que quedaban, deixei esta para o final porque creo que é a que máis vas a adivinar. Xa é a serie unha das máis modernas das que puxen. Virgen Santa. Así que vouche poñer xa sin máis dilación. Diosito, ayúdame. Vale.
ven e protégeme. I've been down this road, walking the line that's painted by pride, and I have made mistakes in my life that I just can't hide. Oh, I believe I ain't ready for what love has to bring. I got myself together. Now I'm ready to sing. I've been searching my soul tonight. I know there's so much more to life. Now I know I can shine a light to find my way back home. Esta que é unha especie de Sheryl Crow ou que? Bueno, chamase Bonda Shepherd. E ten máis cancións conocidas Bonda Shepherd, a verdade. Bonda Shepherd. Ten un rollo así como country, así. Sí, pop rock pero country. vexo logo que non sabes a serie. Sí que a sei. Fálame algo máis da música. E a serie vai sobre No, da Nada. música. da música. Sí. Ten 4 instrumentos no que 4? predomina a batería. Solo 4? Non, terá máis, eu que sei, non sei, non che podo falar máis, é Bonda Shepherd. Pensei que había algún fact interesante. No. Fact é que a serie é de abogados con toque Ajá. humor. E a protagonista é a muller de Harrison Ford. Quedou como estaba. Ali McBeal. Bien! O sea, pola pista de Harrison Ford, non? Totalmente, porque no... Sí. Ali Ahora McBeal. sí. Ali McBeal. Non porque o vira, pero creo que había miña nai ou así. Sí, claro, pola música non a recoñecía, pero Calista Flockhart ou Sí, como se chame, Calista Flockhart, aí, protagonizado por eu Calista Flockhart. non lle coñezo. A ver, que seguro que fixo, pero non lle coñezo outro papel así máis famoso que este. Bueno, en resumen, acabamos as 15 cancións que puxen hoxe. Carlos acertou Alf con pista. Cosas de casa. Friends. Baywatch con pistas. O equipo A. O equipo A. E hasta aí. O sea, 5 2 con pistas. E cantas Si cancións bullaches? 15. Joder. A ver, vou poñer fácil para os comentarios. Si sodes peores que Carlos, non comentar. Quero que comenten só os que son mellores. E creo que se facemos eso, haberá moitos comentarios. Bueno, pois eso. Carlos, ainda que non acertas ningún ajustouche o programa, descubristes aí cancións, anécdotas, e así. Encantoume. De feito, vexo desde un punto introspectivo, vexo como unha maneira de coñecerme a mí mismo. Bueno, prométoche facer un capítulo de máis modernas, a ver se vai mellor. No, a ver. Non. Así está ben. O sea, unha dosis de... Ai, de realidade. Pero Bueno. bueno, molarme moito os facts que comentaches e esas Sí. vainas. Sí, pero bueno, claro. Es que non era yo un niño de tele. A mí me deixaban ver a tele solo os fines de semana polas mañáns. E Bueno. punto. Se acabou. Entón poñeremos repaso do Club Megatrix. Total. Ves? Eso sí que o vía. No, quizás si recurro a series de animación sería mellor. Bueno, pero como isto quería darlle o meu toque personal a series que me gustaban a min e que me traen bons recuerdos, porque a maioría destas series transmiten como non son dramas, sabes? O sea, algún ao mellor sí ten o seu toque de drama, pero o resto son sitcom que eran para distraer e creo que nos fai falta moitas veces distraer e non pensar en cousas malas. Mira unha Sí. cousa.
E ahora que escoito todo isto así de golpe, porque estas todas estamos 80, 90, ¿no? Bueno, Ali McBeal xa é máis posterior e se nota na música, pero daste conta que todas teñen a mesma o mismo rollito instrumental, o mismo tipo de sonido, Sí, sí, ese sí. baixos e tal. Bueno, claro, era a moda daquela. Sí. Ahora a moda. Bueno, claro. Agora eu creo que son moi distintas porque, por Sí, exemplo, sí. escoitas Juego de Tronos xa son épicas, despois escoitas True Detective xa é un rollo máis así oscuro. No, Sí, sí, bueno, no, é que por verdade. eso daría moito xogo facer algo así, ao mellor. Sí, é verdade, no, sí, as series son... Quixen tirar tamén para atrás polo rollo do copyright, dende que se dixo que últimamente estánse portando bastante ben con nós. Pues así. moi ben, pues sí, Bueno, señor. pues xa creo que xa cumplimos casi a hora. Espectacular, 57 minutos. espectacular. Vexo en forma. É que hoxe puxen a camiseta do Depor, entendes? Entón, Wonderful. Faz promoción do Depor tamén. Esperemos non ter ningún seguidor celtista. Eso temos, non pasa nada, Bueno, eu son celtista, pero non do club de fútbol. O noso Eu son pro Celtas, pero non do Celta de Vigo, sino dos da música habitantes. dos habitantes. Bueno, Dos música, habitantes, sí. dos celtas. Dos Celtas, sí. Eu son pro Celta. Está ben tamén. Supoño que terá algo de relación co nome do club tamén. O no, Non é unha cruz celta. Era un... bueno... A ver, podría ser. Poñemos Oliveira dos 100 anos aquí de Celtangana, o himno oficial agora do Celta. Como un... Espera, Cruz Celta. Non é a Cruz de Santiago? Non sei, eu tirei un triple, vale. Vamos a deixar aquí. Que título desto? Carlos Humillado. Carlos non ve series. Son máis de películas, título do podcast. Eu creo que ten que ser algo máis clickbait. Ten que ser Carlos Humillado. Pero sí, Carlos Humillado ou Carlos Perdedor ou algo así. Carlos Llado? Carlos Llados? No, Llado sería eu que... Carlos... Tías un fucking mileurista. Un fucking mileurista. Bueno, hoxe... Bueno, eu tamén. Hoxe, no. Hoxe, desde logo, despois deste podcast, a min Llados cólleme e son menos que un fucking mileurista e bueno, fucking panza podría ter máis, pero... Fucking loser. Xa. Nada, vale, pois poñemos Carlos... Que? Humillación Humillado. total. Humillación total de Carlos, no. Carlos Humillado. Carlos Humillado, sí. Como vamos a primeira opción. Pois imos deixar aquí que Ken si está se me desgañitando. Xa se cumple a hora ahora mismo. Así que nada, Carlos, é un placer como sempre estar contigo. Igualmente, Maken. Graciñas por escoitarnos a todas e a todos. Eso, vémonos no próximo capítulo de Entre Dúas Terras. Ata logo. Chao, chao.